Segredos do arquivo. Hoxe imos á Coruña, ano 1589. Estamos en plena guerra anglo-española. Hai que lembrar que a famosa Gran Armada de Felipe II tivera problemas e unha parte dela volveu a portos como o da Coruña para a súa reparación. E claro, Inglaterra viu aí unha oportunidade. Lanzou un contraataque naval inmenso con Sir Francis Drake á fronte. O seu obxectivo era rematar eses barcos españois que estaban danados nos nosos portos e xa de paso tentar que Portugal se levantase contra Felipe II. Unha operación ambiciosa, desde logo, así que o 4 de maio de 1589 esa frota inglesa apareceu fronte á Coruña e a situación, imaxínense, era desesperada. Uns 14.000 atacantes e na cidade apenas 1.500 defensores entre soldados e milicias locais. Pero pasou algo incrible. A xente da cidade decidiu que ia loitar. E sobre iso, sobre o que pasou realmente, temos unha fonte documental que é extraordinaria. Un expediente con testemuños baixo xuramento, solicitado uns 4 meses despois do asedio pola Confraría de Mareantes e Pescadores da Coruña. Buscaban dúas cousas. Por unha banda, recoñecemento oficial que dese constancia legal do que eles e as súas familias fixeran na defensa, e pola outra, pretendían obter algunha compensación do rei por todo o que perderan, que foi moitísimo. Hai que ter en conta que as 10 testemuñas que declaran neste documento non son do gremio de mareantes, senón outros veciños, tamén defensores da cidade, xente que estaba ali e que o viu todo. É dicir, que nos dan unha perspectiva obxectiva do que ocorreu nese cerco da Coruña. O que viron e declararon estas testemuñas detalle especialmente o papel que non se conta ás veces da xente corrente, a defensa feroz que fixo a poboación da cidade. Para empezar, é importante entender como era a Coruña entón. Estaba a cidade vella dentro das murallas, a parte histórica, pero fora, nos barrios que chamaban da Pescadería e Arrabaldes, vivía a gran maioría da xente, máis de 600 familias de mareantes e pescadores, case 2/3 de toda a poboación da Coruña. Aí tiñan as súas casas, pero tamén os seus almacéns, os aparellos de pesca, os seus barcos, en fin, todo o seu sustento estaba ali. Era a parte máis poboada, o motor económico da cidade, e estaba totalmente exposta fora de murallas da cidade vella. Ademais, na pescadería había algo moi importante para eles, o Hospital de San Andrés. Financiábao e xestionábao a propia confraría, e as testemuñas descríbeno como un sitio importante, unha casa moi boa, din, con moitos aposentos e enfermería, con moitas camas, con roupas moi boas e limpas. De feito, facía pouco, acollera centos de enfermos que volveran coa Gran Armada. Este hospital tiña unha capela que dicían que era das mellores da cidade, con retablo dourado, ornamentos de seda finamente bordados, cálices de prata, todo mantido coas esmolas que eles mesmos recollían. Cando chegaron os ingleses, o pánico e o caos apoderáronse da pescadería. As testemuñas contan que en canto se avistou a frota inimiga, deuse a orde: todo o mundo dentro de murallas da cidade. E describen unha fuxida desesperada, a xente correndo cara á cidade vella de forma desordenada, abandonando prácticamente todo. O único que levaron foron as armas que puideron atopar. As tropas de Drake entraron e arrasaron con todo. Os testemuños son brutais. Falan dun saqueo sistemático primeiro e logo a queima do que non se puideron levar. Queimaron as más de 600 casas, os almacéns, os 6 galeóns que estaban ancorados ali reparándose, todos os barcos de pesca e mesmo o Hospital de San Andrés e a súa capela. Aniquilaron, así, a base económica dos mareantes e o centro asistencial e espiritual da confraría. As testemuñas declaran que nesa entrada tan violenta os ingleses apresaron e mataron a moitos mareantes,
mulleres e rapaces que non conseguiron alcanzar as murallas, e engaden que a outros os feriron e maltrataron moi malamente. Contan tamén o que pasou dentro de murallas no asedio que durará do 4 ao 19 de maio dese ano. Todos coinciden en que o gremio de mareantes contribuiu valorosamente á defensa da cidade. Esas 600 familias refuxiadas dentro de murallas convertíronse nun piar fundamental da resistencia ao asedio inglés. Din que viron a mulleres e nenos que andaban carrexando e levando moita cantidade de pedra, pipas cheas de terra, pontóns de madeira e outras cousas moi necesarias para a defensa, xa que estaban a reparar brechas e reforzando os muros mentres os ingleses atacaban. Mantíñase primeira liña, axudando aos feridos e abastecendo de auga, viño e comida aos que loitaban na muralla, para que ninguén tivese que abandonar o seu posto. As testemunhas declaran que cando os ingleses tentaban asaltar os muros, as mulleres acudían ás partes máis perigosas con moito ánimo e con moitas pedras que tiraban dende o alto aos inimigos, e que os mancaban e facíanlles moita ofensa. Xuraron ver a mulleres poñendo o morrión e collendo picas nas mans, e engaden que mostraban moito ánimo e valor, axudando aos seus maridos e as demais xentes que estaban nas murallas, que axudaron a defensa da cidade grandemente, e que moitas mulleres pelexaron varonilmente. Din que algunhas destas mulleres os inimigos matábanas cando estaban a traballar nos terrapléns dos cubos e defendendo a muralla, e que as demais, ao ver caer as súas compañeiras, non se viñan abaixo, nin se desmoralizaban, senón todo o contrario. Estes testemuños contan que as que sobrevivían axudaban a sacar e a enterrar aos caídos dentro dos muros. E aínda que mataban algunhas delas, acudían aínda con máis ánimo e con máis coidados á defensa da muralla. As testemuñas non dan nomes propios daquelas heroínas, aínda que si mencionan a criada de Juan Jasper ou a muller dun zapateiro e outras cuxo nome non lembran. Foron tantas as mulleres que tomaron parte na defensa da praza que no noso documento figuran como un colectivo anónimo e heroico. Pero é imposible falar do cerco da Coruña sen que xurda un nome, María Pita. En realidade, esta muller chamábase Maior Fernández Pita, quen chegou a recibir un soldo como xente de guerra concedido polo rei por servir no sitio da Coruña e particularmente o día que o inimigo deu o asalto a aquela cidade, onde pelexou entre os soldados coa súa espada e morrión e fixo traer da súa casa colchóns, roupa e provisións para os soldados que nela estaban. A memoria popular elexiu a figura de María Pita para representar a eses centos de mulleres que describen as testemuñas, as que estaban ali pelexando valorosamente e alentando a loita. Este expediente consérvase no Arquivo do Reino de Galicia dentro do fondo da Real Audiencia coa asignatura 17.297-57. E como curiosidade, apuntaremos que a nosa porta do Parrote pertencía ao Hospital de San Andrés daquel gremio de mareantes.